Domingo 29 de xuño de 2008, 9:15 do serán. En cada recuncho do Estado español tan só se respira fútbol. Todo o mundo pensa e actúa en función do que faga a selección española. En cada recuncho, menos nun. No Maracaná da Villarda de Remourelle, un exército de palanadores e palanadoras resiste as embestidas da selección española de fútbol. O espírito do Monte Medulio na guerra de Astures, galaicos e cántabros contra as tropas romanas, de Pardo de Cela contra o poder dos reis católicos ou dos irmandiños contra o dominio dos señores, encheu de forza e valor a sangue de homes e mulleres que baten nas villardas. Tratamos de recuperar entre uns cuantos compañeiros. Consiste nun palán, un palán de 50 a 60 centímetros de longo e de 2,5 a 3 de grosor. Despois, o que chamamos a billarda en sí é un pau afiado por as dúas puntas, ou neste caso por unha sola, para que ao golpexala na punta levante para despois, no segundo golpexo, ela poder lanzala o máis lexos posible. Vas xugando a golpexos para ao final introducila entre dous paus que nós chamámosles os varales, que son unha especie de portería para que entendan, de rugby. O que comezou sendo tan só a recuperación dun xogo tradicional converteuse co tempo nun acontecemento social que move a máis dun 100 de persoas. Iniciouse na Mariña, pero hoxe a Serpe Multicor da Villarda tamén xoga no sul, no leste e máis en Asturias. Non é imposible que poidamos ir a xugar a billarda a Italia, donde Terence Hill e Bruce Spencer fixaron os seus cortos alá xugando a billarda tamén. Veña, adiante! Comeza a carreira! Sen dúcias de millóns de euros en fichaxes, sen presupostos fora de órbita, sen Pavóns e sen Zidáns, pero con moito tiquitaca, a Liga Nacional de Villarda fixos un oco entre os deportes de masas. Cada domingo pola tarde nin o enxogo goles, nin o carrusel deportivo e moito menos o Digital Plus poden coa raíña do deporte popular en Galicia. Os audímetros deixen de ter sentido tras a irrupción no panorama mediático de Televaral. Chama isto! Moi boas tardes a todos. Temos aquí dous convidados especiais. É un luxo ter o golpe e ter a toda a xente que fai Televaral, que produce o golpe, e sobre todo toda a xente que ve o golpe insistentemente. Non agardamos a que naide nos viñera gravar unha televisión nin nada, senón nosotros creamos a nosa propia televisión e esa esencia absoluta do golpe. A partir de agora, un nome resoará cada domingo na súa cabeza. Billarda. Un deporte que tras de sí encerra a memoria dos nosos avós. Somos orgullosos deportistas galegos e galegas, herdeiros da furia e da carraxe duns antepasados esnaquizados pola historia. O día de hoxe, como a ferro quente na pel da besta brava, quedará marcado como día no que o deporte da billarda saíu para nunca máis voltar á angustiosa cova do esquecemento. O gallá, así sexa.